Ola, somos Alex, Marco, Carlos, Iván, Martín e no apartado técnico eu, Manuel. E hoxe estamos dispostos a contar as noticias máis interesantes. O Concello da Illa de Arousa vén de publicar as bases do Entroido 2026 para a participación das comparsas. As bases establecen que poderán participar todas aquelas comparsas cun mínimo de 15 integrantes. Débense inscribir no Concello antes do 13 de febreiro. As comparsas deberán participar alo menos en 2 xornadas do programa do Entroido, sendo obrigatoria a súa presenza no desfile e festival de comparsas, que terá lugar o domingo 22 de febreiro. Pois si, Marco, o desfile de carnaval terá lugar o domingo 22 de febreiro ás 5:30 desde a Praza do Regueiro, mentres que as actuacións no Auditorio Municipal terán unha duración máxima de 10 minutos por comparsa. O Entroido no colexio. O desfile terá lugar o venres 13 se non chove. Cada nivel terá un disfraz relacionado co proxecto deste ano, Carcamás polo mundo. Este ano haberá mandadiños do Meco, obradoiro sobre o Entroido tradicional en Galicia, obradoiro de Liborios e merenda de Entroido para compartir. Por certo, o Cineclub de Entrecortiñas proxectará O meu tío de América o xoves 29 ás 20 horas. Por outro lado, os deportes. Xesto para frenar o odio. A Peña dos Carcamáns está detrás da iniciativa de pintarse as uñas en apoio a Borja Iglesias, vítima de insultos homófobos en varios campos. Os seus responsables non esperaban o eco que tivo, con citas en medios internacionales. Dérono por bo, con tal de axudar e respetar os dereitos de todas as persoas. Esta semana do mes de xaneiro comezaron as xornadas de xogade, de 9:45 a 1, organizadas da seguinte forma. O martes 20, o alumnado de cuarto recibiron no noso centro ao alumnado do CEIP San Bartolomé. Non houbo recreo no pabillón ese día. Por outra parte, o mércores 21, o alumnado de sexto visitou ao CEIP San Roque, de Corón Vilanova. Os próximos xogades son o 25 e 26 do mes de febreiro. E ora, os datos curiosos. Sabíades que as xirafas teñen 30 veces máis probabilidades de que lle caiga un rayo? É isto posible grazas a diferentes factores físicos e ambientais, como a súa estatura extrema, o hábitat onde vive, vulnerabilidade física e o illamento. E ata aquí as nosas noticias. Chao! Chao!